O próximo sábado, día 7 de outubro, a Academia Galega da Lingua Portuguesa, AGLP, celebra o seu 15 aniversario con un evento en Santiago de Compostela. O evento decorrerá na propia sede da Academia, na rúa de Emilio e de Manuel, número 3 do bairro do Castiñeiriño. O acto institucional comeza ás 10 horas coa tomada de pose de tres novas académicas, Antía Cortisas Leira, Yolanda Rodríguez Aldrei e Paulo Fernández Mirás. O discurso de recepción será feito polo académico profesor Antonio Xil Hernández. Ás 12 horas desenvolverase un concerto literario con dúos de saxofón de Rudecindo Soutelo, con textos de Borobó, Manuel María, Teresa Moure e Carlos Durán, e os intérpretes Rafael Yebra e Miguel Bargela. Ás 12:30, recital poético en homenaxe a Carlos Durán. O evento poderá seguirse online no Facebook da Academia. Isto é o que escribía o portal galego da lingua pgl.gal sobre o 15 aniversario, o 15º aniversario da Academia Galega da Lingua Portuguesa, o pasado 4 de outubro de 2023. 15 anos. Ola, moi boas, eu son Germán Esteve, do Germano a Portuguesa, e hoxe, como vedes, falamos dunha academia galega da lingua portuguesa que xa, para moitos, é descoñecida, para outros moitos moi coñecida e recoñecida, leva xa 15 anos traballando a favor da inmersión, da inclusión do galego na lingua portuguesa, no tronco común da lusofonía. Estamos aquí no Galiportus, neste vosso espazo galaico-portugués, unindo Galiza, Portugal, voz a voz, unindo as ambas beiras do Miño unha vez máis. Hoxe falamos, como vedes, de lingua, falamos de académicos e falamos tamén un pouquiño de poesía, como ides ver. Un gusto tervos unha vez máis aquí connosco. Recordade, estades en Radio Ariz, estades nas plataformas digitais tamén, en iVoox, en Spotify, en Podgalego, en Apple Podcast. Un placer tervos, seguimos xa co primeiro dos convidados. Trátase de Pedro Casteleiro, o secretario da AGLP, da Academia Galega da Lingua Portuguesa. Moi ben, estamos aquí neste especial sobre a Academia Galega da Lingua Portuguesa e temos o gusto xa de ter en directo o seu secretario, a Pedro Casteleiro. Bon día, boas, Pedro. Bon día, hermano, moito obrigado por este convite e é un grande placer, a verdade, colaborar con vos. Estás na Coruña, non, Pedro? Sí, con efeito, estou na Coruña, sí. Mas natural de Ferrol? Sou natural de Ferrol, sí, como decía miña avoa, cando un día, miña avoa era do centro de Galiza, de un zona por Moncero, e un día, anos depois de ela residir en Ferrol, díxenlle, usted é de Moncero, e díxome, fun. Quedei aí, quedoume marcado esa perspectiva non académica de que un é de un sitio, pero foi de outro. Claro, xa non son. Fun de Ferrol, sí, que de alguma maneira continuo a ser, mas son coruñés. Estudache Direito, Pedro, és abogado, se non erro nos cálculos. Que fai un abogado nestas circunstancias, nestas cuestións da lingua? Moi ben, moi boa pregunta. Non hai que esquecer que a voz que designa o exercicio da profesión da advocacía e a voz que designa o escritor son a mesma voz en latín. Letrado e literato teñen o mesmo étimo. Algo a ver aí, para além desa consideración digamos esencialista, etimolóxica, para além diso hai a historia da literatura ten grandes abogados
que se meteron escritores ou que conciliaron. Wallace Stevens, William Wallace é outra historia. Ese outro. Tamén, pero Wallace Stevens, o grande poeta norteamericano, era abogado, grandes romancistas son abogados, e é verdade que os advogados recabamos unha experiencia que moitas veces digna de contar. Mas o meu punto fundamental de aproximación é que para min a beleza e a xustiza están na mesma liga. A fame de beleza e a fame de armonía e de xustiza unifican o literario e o xurídico para mí. E en que momento da vida, Pedro, descobres esa beleza vinculada co idioma e descobres que a mellor maneira de ubicar o galego no mundo é vinculado ao portugués? Moi boa pregunta. Eu creo que o descubro na adolescencia. Eu nascín nunha familia galeguista e entón sempre tiven acceso fácil á cultura, a libros en galego, mas eu creo que por volta dos 12 anos, principios dos anos 80, cando comezan a darse pasos importantes cara a reintegración da lingua galega dentro do ámbito da lusofonía, do ámbito que é originario e propio, e aí neses momentos eu con 12, 11, 12, 13 anos caenme nas maus con facilidade materiais. Lembro un libro que se chamaba Orientacións para escrita do noso idioma, que estaba en galego-portugués, ou en galego reintegrado, como te prefieras chamar naquele momento, e aquel libro, e depois outros de Carballo Calero, etc., pero aquel libro, por exemplo, me abriu os ollos, de repente dixen, pues isto está en galego e é lexível por todos os falantes de portugués do mundo. E aí foi na adolescencia, cando miña adolescencia coincide con ese momento histórico. E xa na madurez, Pedro, como chega a ti o mundo un pouco deste tipo de academías, non? Tamén como é o caso da AGLP, que ten 15 anos e da que agora falamos. Como chegas tamén a colaborar co Observatorio Galego da Lusofonía? É dicir, como avanza a túa vida despois desas descobertas de rapaz? Como avanza a túa vida para consolidar, por un lado, a túa vida profesional e, por outro, as túas inquedanzas tamén vinculadas á lingua? Ben, son preguntas moito interesantes. A verdade é que eu sempre escrevín, é dicir, que teño memoria, escrevín ficción, escrevín literatura artística e tamén pequenos artigos para a imprensa. Eu creo que iso fixo que se vinculase todo. É dicir, eu moi cedo tiña unha competencia en galego-portugués ou en galego internacional ou portugués, como prefira cada un denominar. Cedo tiña os 14 anos ou así, pola sorte que tive nese sentido de acceso a fontes adecuadas, tiven competencia lingüística nesta forma da lingua e eso fíxome colaborar con entidades internacionais, portuguesas, brasileiras, africanas ou galegas na nosa lingua, e iso tamén me fixo obter como un peixe que morde a cauda, no? Pois obter un input maior e maior da relación de Galiza coa lusofonía e viceversa. E, claro, fíxome obter, en suma, un nivel de coñecimentos humildemente que me sitúan onde estou, onde o destino me situou. E xustamente agora que falar de situarnos,
vámonos situar no 2008, que é o momento de fundación da Academia Galega da Lingua Portuguesa. Como non sei se daquela estabas tamén vinculado á propia academia ou te vinculache máis adiante, pero como é o momento ese no que se funda esta academia, cal é a súa importancia e como son estes 15 anos de percurso? Ben, no momento de fundación da Academia sí estaba vinculado emocionalmente e mentalmente, estaba vinculado e de facto nos actos da fundación da Academia no 2008 en Santiago, eu estaba ali, pois estaba concretamente recitando como poeta. Co pasar dos anos que pois recibín o honroso convite a ser académico de número e bueno, pues entrei nesa ubicación. Estes últimos 15 anos son anos de moita actividade para a Academia Galega da Lingua Portuguesa e hai moitos eventos, moitas azóns, moitas publicacións que está o carimbo da Academia, mas eu creo que de todas hai un labor diplomático importante de relación entre a Galiza e a lusofonía en que acho que o pobo galego acho que sería preciso subliñar un recoñecimento específico á Academia Galega da Lingua Portuguesa e concretamente tamén na aprobación da Lei Paz Andrade, da Lei para a Aproximación do Portugués, no? E a consecuencia, unha das consecuencias da lei é que a aparición do portugués no currículo estudantil galego. Hoxe en día millares de nenos ou descoñezo non quero dicer unha cifra e enganarme, mas é unha cuantidade importante de nenas e nenos adolescentes, xovens galegos están estudando portugués estándar, portugués padrón. Sí, uns 5.000, Pedro, máis ou menos falábamos o día que fixemos un... Obrigado. Sí, uns 5.000. Obrigado. Pois perfecto, sí. Eso é un avance histórico moito importante. Era feliz para Extremadura, mas era un pouco vergoñoso para nós que Extremadura, por exemplo, nos avantaxase en décadas ao aproveitamento científico, cultural, comercial, etc., do facto de seren fronteirizos con Portugal, cando en Extremadura, salvo uns pontos concretos da súa xeografía, se fala castellano, ¿no? E aquí se fala a mesma lingua que en Portugal, e aí estábamos, mas ese foi, en suma, un paso importante. É verdade, hai que dicer honestamente, que se está aplicando a Lei Paz Andrade de unha forma, como diría, tímida, moito tímida. E sería, acho positivo, que se aplicase que o número de vagas de profesores e profesoras de portugués e a aplicación xeral da Lei Paz Andrade fose un bocado máis xenerosa. Mas temos a esperanza, desde logo eu teño a esperanza, de que todo se vaya percorrendo de forma progresiva e positiva para este país. Cales son os principais obxectivos da Academia, Pedro? Como se foron... Os principais obxectivos da Academia son 6 pontos que resumo. O primeiro é a defensa da unidade da lingua da Galiza ou en xeral internacionalmente denominada lingua portuguesa. Chamámoslle pois eso, como galego portuguesa, como gostaba Carballo Calero, etc. Mas, en suma, a lingua da Galiza, a defensa da súa unidade e o seu ensino e aprendizado na Galiza en
congruencia co estándar, co padrón de lingua internacional. É dicir, que os estudantes da lingua da Galiza neste país pois se encontren con que están estudando un estándar, un padrón que coincide coa historia e coincide con o habitual ou estandarizado na lusofonía toda. O cual, para alén de máis xenuíno con frecuencia, é máis útil para o noso país. Para alén diso, impulsar, a Academia ten como objetivo impulsar o achegamento e facilitar a circulación e intercambio cultural da Galiza en xeral co resto da lusofonía. Visando tamén a valorización da propia Galiza no resto da lusofonía, en que é preciso moitas veces tamén narrar non só a lusofonía na Galiza, sino narrar, por en valor a figura da Galiza na lusofonía. Recordo que hai uns meses tiven a honra de ser convidado para o Congreso da Literatura Lusófona da Unión de Cidades Capitais de Lingua Portuguesa, que tivo lugar en Cabo Verde, en outubro ou novembro, pasado. E fun presentado en toda a parte, nas noticias en Cabo Verde, na televisión, nos medios, en cualquier parte, fun presentado como o representante da Galiza, que era o país orixen da lingua portuguesa. En toda parte. Era bastante emocionante e bastante positivo, en todos os sentidos. Ben, para alén diso, terminaría dicendo como obxectivos que a Academia propón iniciativas aos poderes públicos e a entidades privadas, como, por exemplo, a súa participación na iniciativa que levou adiante a Lei Paz Andrade. E, por último, a Academia aspira a promover azóns de cooperación para o desenvolvimento xeral no ámbito dos países e territorios de lingua portuguesa. Nomeadamente, claro, no campo da educación, da pesquisa e tamén da política lingüística. Contanos un pouco tamén, Pedro, como é o día a día da Academia, cantos membros activos hai aí detrás, cales son as últimas publicacións, os últimos movementos, como estades celebrando o 15 aniversario? Ben, pois o día a día da Academia é moito traballoso e moito prazenteiro ao mesmo tempo, porque é un traballo que merece a pena. O número de académicos de número, hai académicos de número, académicas e académicos de número, que debe de rondar a cuarentena actualmente, e tamén hai académicos de honra, académicos que son recoñecidos, e tamén non quero esquecer que existe unha figura que é o académico correspondente, que en este caso sería para persoas que non moran na Galiza, o que teñan, pero que teñen un vínculo importante con este país. Como celebramos os 15 anos que están facéndose? Ben, está realizándose moita actividade. Cada mes destes 12 do ano de celebración, cada mes se está a ter lugar un acto público nunha capital galega diferente. Creo que como son 12 meses, algún mes volverá a coincidir, polo menos en provincia, o acto, mas tentamos divulgar a presenza da Academia en actos que se estendan por toda a xeografía. Por exemplo, o último acto foi na Coruña mesmo, na cidade de que estou falando, foi no Círculo de Artesaos da Coruña, unha institución histórica
E o seguinte acto, bueno, non, ese non foi o último, foi o penúltimo. O último transcorreu na provincia de Ourense. En Xinzo, sí. En Xinzo, correcto, moito obrigado. En Xinzo de Lima, o de Limia, que foi un acto precioso, a propósito, e o próximo, se non me engano, está asendado para Santiago de Compostela, moito breve. É dicir, vai ser un continuo, non? De, como comentas, 12 meses, 12 causas, como decía outro, un pouquiño tentando chegar a toda a xeografía galega. Como vos reciben, como están sendo estes actos? Vamos falar tamén agora con Concha Rousía sobre este último acto de Muller, Terra e Lingua en Xinzo, mas coméntanos un pouco desde a vosa perspectiva, bueno, tamén desde a Coruña, como está, cales son os sentimentos, como é a recepción destes actos, como se están levando a cabo? Pois a recepción é moi cariñosa, moito cariñosa, moito hai persoal moito interesado. Non nos encontramos grandes sorpresas porque os tempos que vivemos están marcados pola información. É frecuentísimo que as persoas obteñan información sobre estas azóns para fomentar a normalización da lingua galego-portuguesa ou portuguesa, ou que obteñan estas informacións de maneira previa a acudir a aparecer nese tipo de actos, cousa que antano era ao revés. A xente obtiña información inicial mediante actos públicos de moitas cousas. Hoxe en día, con internet, con Facebook, Instagram, Twitter e todo tipo de redes, WhatsApp, Telegram, cualquier tipo de rede social, e o máis, vamos, ao 99% das persoas que acoden xa sabendo moito, e entón, en suma, eu podo dicer que son moi cariñosos e moi satisfactorios, aos actos públicos. Despois destes 15 anos, Pedro, estades satisfeitos? Podemos dicir que a Academia Galega da Lingua Portuguesa está cumplindo co seu cometido fundacional? Melloraríades algunha cousa? Mudaríades algunha outra? Como vedes os anos que veñen? Ben, é unha pregunta. Por un lado, si estamos satisfeitos, hai cousas que se conseguiron que parecían moi difíceis en 2008, por exemplo, a lei para a aproximación do portugués, e a introdución do portugués no currículum, por moito ser, repito, tímida, está facéndose, e hai, como ben me fornecías ti, ese hermano, hai sobre 5.000 alumnas e alumnos na Galiza que están aprendendo a nosa lingua na súa versión internacional de maneira, pois, satisfactoria. E iso é, non quero pecar de optimista, de positivo, pero me parece un facto moi positivo. E estamos orgullosos na medida que cabe disto. Ahora, mellorías, ben, por un lado, pedir aos poderes públicos, por suposto, que este tipo de azóns positivas, como a lei aprobada xa por unanimidade no Parlamento Galego, da Lei Paz Andrade, se vayan aplicando con alegría. Por outra parte, con respecto ao funcionamento da propia Academia, claro, ten os seus límites. A Academia está conformada por persoas, moitas persoas moito importantes, moi valiosas, que teñen xa unha idade moito avanzada, como o glorioso Isaac Díaz Pardo, o autor do probablemente o mellor dicionario de Galiza, eu creo que sin ofender a ninguén, o mellor dicionario da lingua e un dos mellores da lusofonía, que con 88 anos, se non me engano,
continúa dedicado prácticamente 100% a implementar melloras do seu dicionario, a agregar léxico, etcétera, ¿no? Sí, falamos con el nun programa, Pedro, e foi espectacular con Estravid. 89 fixo xa e agora está escribindo a súa biografía. Claro que sí, qué maravilla, qué maravilla. Claro, ¿qué acontece? Que estas persoas como Isaac Estravis, como Martiño Montero Santalla, como o propio Antonio Xil Hernández, ¿no? E outros históricos, pois son maravillosos puntais, mas a idade, lóxicamente, lles marca limitacións para facer determinado tipo de traballos. E atrás está, pois, xerazóns máis novas esforzándose en alcanzarmos o seu, mínimamente, o seu nivel. Sería positivo desexar para estas xerazóns máis novas, pois, máis actividade e máis capacidade. Mas ben, estamos a iso, un esforzo pracenteiro. Como é a vosa relación ca Real Academia Galega, Pedro? Pois a relación institucional que pode ser. Nos vivemos nun estado onde a liberdade de opinión, nunha democracia, polo menos formalmente, e as persoas, en principio, teñen toda a liberdade para formarse, para formar a súa propia concepción do seu mundo, a cosmovisión que cada un se quera conformar, e, bueno, en suma, me parece moi respeitable. Por outra parte, é verdade que a Real Academia Galega tomou algunha acción que consideramos positiva, como, por exemplo, dedicar un ano das letras galegas a Ricardo Carballo Calero, que, a verdade, pois, consideramos positivo, mas horas eran de que o insigne don Ricardo tivese o lugar que merece, que aínda non o ten. Ben, penso que foi en 2020, desculpa, Pedro. Foi no ano do confinamento. Sí, para que nos estea escoitando, e pensamos que todo o mundo máis ou menos está familiarizado coa cuestión, Ricardo Carballo Calero era aquel insigne, como ben comentas, escritor e ideólogo que dicía o galego ou é galego-castellano ou é galego-portugués. Ele evidentemente tiña claro que era galego-portugués. Sí, tiña moito claro, efectivamente. Sí. Don Ricardo Carballo Calero é, en algún sentido, o fundador do reintegracionismo moderno. O de reintegracionismo pleno, é dizer, de dar o paso, porque todos, a 90 e pico % dos galeguistas históricos son, e eso pode documentarse, son fundamentalmente pro-lusistas ou reintegracionistas, é dizer, Castelao, os irmãos Vilar Ponte, etc. Mas soe a final dos anos 70, principios dos anos 80, que se dá ese paso auspiciado sobre todo por don Ricardo, mas naturalmente por había outras persoas como Martiño Montero Santalla e outros. Mas don Ricardo, digamos que é unha personaxe de referencia porque era o primeiro catedrático de lingua galego-portuguesa da historia de Galiza. Era catedrático universitario nese momento. Que lle pedimos aos 15 anos vindeiros, Pedro, aos 15 anos que veñen agora, a Academia Galega da Lingua Portuguesa, que proxectos ten pensado, que vai pasar, que vai acontecer? Ben, é unha pregunta difícil, sí. En xeral, preguntas de futuro. Futurólogos. Difíciles, claro, exacto. Son difíciles de responder. Esta mañá escoitaba precisamente a un famoso profesor
da Universidade Compostelana, o profesor Miguel Anxo Bastos, mediático el, Sí. mediático contra a súa vontade, porque el non ten redes sociais, dicer que non gostaba el da prefiguración. Preguntábanlle, pues, algo, pues, como sería isto, como se faría tal, non gostaba da prefiguración, ¿no? Entón, eu non sei se gosto da prefiguración, máis ben non, né? Mas en cualquier caso é imposible, prácticamente, a prefiguración do futuro. Si é posible prever que de forma exponencial esta visón práctica e ao mesmo tempo con todos os respeitos entendo que máis tradicional da nosa lingua, é dizer, a visón de que a nosa lingua e a lingua que se fala en Portugal, no Brasil, na Angola, Mozambique, Cabo Verde, Santo Tomé, Guiné-Bissau, Timor, Macao, é a mesma. Pois a visón de que esa lingua é así e atreverse a dar a pasaxe de utilizar esa variedade unificada de forma efectiva, se vai producir, como se estivo producindo nestes últimos 15 anos, vaise producir, eu creo que de maneira indefectível en máis e máis e máis xente. Co cual, non sei que vai pasar institucionalmente, mas sociolóxicamente vai pasar o que xa está a pasar. Que moita máis xente cada vez desfruta e se beneficia en todos os sentidos dese facto. Do facto de o galego ser, como dixo Castelao, unha lingua extensa e útil. Porque con pequenas variantes, na época de Castelao, pois era falada por 50 millóns de persoas, ou 50 e tantos, ou 60, e agora por pois máis de 150. Non quero dizer de novo cifras. 250 millóns. 250 millóns. Perfeito. Que non é unha questón na vida, todo non é unha questón cuantitativa. Non. Obviamente. Poderíamos, claro, seríamos de sermos ben nacidos, deberíamos defender a nosa cultura e a nosa lingua en cualquier circunstancia. Eso é virtude de ben nacido, ¿no? Ninguén a defenderse, mas pois sendo así, pois sendo encima unha ferramenta de altísima utilidade, o galego, pois pomos o fincapé tamén nese facto. E a última, Pedro, a nivel particular, comentabas a túa faceta poética, coméntanos un pouco, penso que tes un libro sobre poesía, o teu corpo Oriente e Occidente, non? Sí, teño dous libros de poesía, tres en realidade, mas o primeiro é Plaquet, non se considera libro. Libros, teño dous. Un que é Sefer Sefarat, de actualidade, polo menos léxica, infeliz actualidade polo tema, pola triste situación en Oriente Medio. Sí. O primeiro libro é o libro de Sefarat, Sefer Sefarat. E o segundo libro é na editorial A Través, o teu corpo Oriente e Occidente, sí, con efeito. A poesía temos tamén un programa pendente con poesía transfronteiriza a norte e a sur do Miño, mas a poesía, segundo a tua opinión, Pedro, achégalle outra calma ao corpo, é dicir, vainos salvar de moitos males esa poesía. Sí. Sí, aí son contundente. É inevitable que o poeta sexa contundente neses aspectos. Con certeza. Aquí aí xa non hai que ter máis criterios que criterios cuantitativos de ningún tipo. Aquí somente hai que ter en conta o criterio cualitativo. Entón, a poesía de cualidade, a poesía verdadeira, non só nos salva, sino que xa é síntoma de salvación.
intoma de que está salvo, de alguna maneira. Aínda que o poeta acabe suicidándose, mas a morte é inevitável. O importante é ter vivido. E ya digo, porque moitas persoas pois non concorre esta situación, alcanzan a morte e non teñen navegado. Que lle pides nese ter vivido, que lle pides a este 2024, Pedro? Última. A este 2024. Pues ese 2024 é o ano do dragón, creo, ¿no? No. Pois que a poesía se presente como un dragón. E que non a quero dirixir. Que o dragón en Oriente implica forza, é unha metáfora da forza, é dicir, moitos chineses licenciados en matemáticas ou doutores en medicina, cando ellos preguntan, parece ser que dicen, sí, os dragóns existen, é dicir, algo moi acendrado en todo tipo de clases sociais, tal, mas se trata de un aspecto filosófico, é dicir, é a forza, non? Ben, pois eu pediría que a poesía se presente como un dragón e a poesía verdadeira e nos abra, nos ilumine, nos oriente e nos conduza. Pois con ese desexo deixamos, Pedro, con poesía, con forza, tamén co recordo deste 15 aniversario da Academia Galega de Lingua Portuguesa, falando de todas estas cuestións. Obrigadísimo polo teu tempo, Pedro Casteleiro, como digo, secretario da Academia Galega de Lingua Portuguesa. Un placer e até a próxima. Un placer moito grande estar convosco e até a próxima. Un abrazo, chao, chao. Un abrazo, chao. Moi ben, e despois de escoitarmos a Pedro Casteleiro, temos connosco xa a seguinte entrevista. Trátase de Concha Rousía, psicóloga, escritora galega, participante activa da cuestión lingüística, que foi parte das xornadas Muller, Terra e Lingua celebradas o pasado mes de marzo en Xinzo por mor dos actos, dos eventos que se celebran en conmemoración destes 15 aniversarios da AGLP. Imos xa con ela. Concha Rousía, psicóloga clínica e escritora, natural dos Blancos de Ourense e tamén colaboradora de A Través, escribiu poesía, literatura infanto-xuvenil e ponente na última xornada celebrada en Xinzo de Muller, Terra e Lingua. Moi boas, Concha. Hola, boas. Enganeime en algunha das cousas que dixen? Non te enganaches, está todo correcto. Moi ben. Contanos un pouco, antes de falarmos desas xornadas tan interesantes, quen é Concha Rousía e como é a súa relación coa lingua. Concha Rousía, pois é unha persoa que naceu no ano 62, alá en Covas, posiblemente unha das aldeas máis emblemáticas e máis bonitas da Galiza e do universo, porque para min é como unha aldea pousada no alto das montañas, a 1000 e algo metros de altitude, onde están os penedos ou o castelo. O castelo chamamos das dúas maneiras, da Raíña Loba, que originalmente o nome dese castelo veño a saber que era o castelo Moa de Aguiar, porque ali están os montes de Aguiar e era Moa de Aguiar e era sobreviven os restos do castelo, nos chamamos da Raíña Loba, mas antigamente era o castelo como digo, de Moa de Aguiar, e era o maior castelo de todo o Val dos Salas, o sea que era unha zona de moita poderío, o castelo da Raíña Loba. Eu nací nesas aldeas e criei-me pois fora de toda a influenza televisiva. Só chegaban ondas de radio especialmente portuguesas e algunhas españolas, ainda non había radios galegas.
E nese lugar non chegaba televisión, como digo, porque estaba como pousado no alto das montañas, como facendo, como o seu nome indica, unha zona cova, un covo sobre as montañas, como se retirasen o bico da montaña e ficou así ese fondiño, e aí está a aldea protexida de todo iso, co cual as persoas crecemos, como digo eu, na escola do Forno, de escoitar as lendas e toda a cultura oral, que penso que foi a nosa riqueza. A riqueza maior de Concha Rousía, esa cultura oral que chega a través de toda a comunidade, nos que a tribu, digamos, era unha aldea de uns 50 veciños ou así, 200 persoas, non sabría contar, porque non é preciso contar, eran todas. Nesa zona de Raya, Concha, evidentemente, é todo moi difuso, é todo moi poroso, daste conta de que a túa identidade está moi ligada á lingua e un pouco á cuestión galego e portuguesa, non? Totalmente. Non está na narrativa porque non sabemos que falamos a mesma lingua que os portugueses, porque como a palabra crea realidade, pois nós pensamos que non lle chamamos a mesma lingua, mas vemos que falamos a mesma lingua. De feito, por exemplo, cando pasaba por ali por a aldea algunha persoa falando portugués, ou sea, unha persoa de Portugal falando portugués con outro de Covas, dali da miña aldea, con un veciño dali, a miña mai dicía: van aí os portugueses e o Camilo. E se había unha persoa de fora, preguntáballe: e como sabe que son portugueses e falan todos igual? Dice: no, se reparas, os portugueses falan un pouco máis co ese. Esa era a cousa. Non dicía: ves, falan outra lingua. Non, era tan obvio, mas non se podía dizer que nos falásemos portugués. Son esas cousas do que é o poder da palabra na mente. E como chega a ti, Concha, a poesía, a literatura? Como acabas sendo psicóloga, escritora galega e vinculada á lingua? Eu penso que a poesía chega a través da natureza, chega a través do meu pai, que escreve canções alá no monte enquanto guarda o monte, vixia o monte, chega a través de iso. Penso que chega a través diso, depois vai nacer por aí noutro lugar, mas penso que chega a través dai, a través do relacionamento, da forma na que a miña mai fala, da natureza e da mau poderosa que está detrás de todo, que eu penso que nesa frase, a mau poderosa, há un panteísmo, há unha filosofía como a de o grande filósofo daqui da nosa zona, que agora mesmo non se me ven o nome, pero que despois, máis tarde, o direi. Porque ese panteísmo, esa comunión coa terra, que ademais eso entróncanos co tema das xornadas, non? Esa comunión da natureza e a persoa, a terra, todo vinculado. Justamente, como comentábamos e como comentas, unha das accións da Asociación da Academia Galega da Lingua Portuguesa foi deslocarse un pouco a diferentes localidades. O pasado mes de marzo celebrouse en Xinzo, celebraronse unhas xornadas Muller, Terra e Lingua. Concha participou na mesa redonda xunto a Adela Figueiroa, penso que era, e Margarida Paiva, sobre un pouquiño falastes de toda esta comunión da que comentas. Dinos que tal te sentiche, que falastes, que se comentou, a que conclusión se chegaron? As conclusións que se chegou, especialmente foi moito valiosa a intervención de Adela Figueroa, que coñece a moitísimas mulleres traballando no ámbito da ecoloxía a nivel mundial,
no ecologismo e na defensa da natureza, e chegamos a que cando hai que defender a terra, cando a terra chama, aí están as mulleres, aí estamos as mulleres. De facto, pouco antes, há uns cuantos meses, organizamos uns encontros literarios alá arriba na aldea en defensa da terra cando sentimos a ameaza eólica, e fundamentalmente fomos as mulleres. Había algúns homes que tamén vieran a loitar con nós, mas fundamentalmente foran as mulleres, ou fomos as mulleres, e as que erguemos a voz e reunimos a toda a comunidade a lutar contra que se puxesen os eólicos alrededor desa nosa aldea emblemática que é Covas. E outros lugares, non apenas Covas, outros lugares. Mas concentrámonos ali e fixemos ali xa 2 actos. E este verão vamos a facer máis, vamos a continuar levar a literatura, a palabra ali á terra. Por que pensas que é tan importante a literatura e a palabra nesa relación tan especial coa terra? Concha, e cal é o papel das mulleres e tamén dos homes en todo isto? Sí, eu penso que é moito importante, é esencial levar a palabra, porque, digamos, a palabra escrita, por tanto, a poesía, a literatura, o conto, a narrativo, o que sexa, a palabra escrita, porque se non se fai así, digamos, co desaparecimento, podemos dicir, da comunidade, cos vínculos tan pouco estreitos que mantemos agora cas comunidades, co individualismo tan enorme que provoca esta forma de viver capitalista no mundo, as persoas xa nos comunicamos quase só por palabra escrita ou por palabra, digamos, mediatizada pola tecnoloxía, non tanto, non estamos morando e vivendo en comunidades onde podamos pasar a palabra de unhas para as outras, de uns para os outros. E entón a palabra escrita, a literatura é a nosa memoria do futuro. Sen iso, como vamos pasar para diante o coñecemento, o que sabemos, a nosa filosofía, como falaba antes, tan importante. Todo o que somos, a nosa esencia, non se pode pasar para diante se non é en palabra escrita. E como conseguimos, Concha, que nun mundo tan inmediato, onde a xente quere todo tan rápido, tan sen ningún tipo de reflexión, como conseguimos chegar aos xovens, a xente nova, como conseguimos que se interesen pola literatura e tamén pola lingua que non é dominante? Cos xovens é difícil, eu penso que aí a literatura tamén chega a certo número, mas non ao número suficiente. Penso que aí o audiovisual é moito máis importante, o cine e o audiovisual. E poderíamos chegar a través se houvese máis divulgación a través do sistema educativo, se fixesen un pouco máis de espazo para a literatura e para a poesía. Por exemplo, nalgúns liceos, como por exemplo un que hai aquí pertiño de Compostela, pola zona de Cacheiras, o ano pasado fixeran xornadas de literatura e donde nos convidaran a ir un día ali a falar cos alumnos e cos alumnos e a recitar poesía, e pasamos ali unha mañá espectacular con eles. Eu, por exemplo, a semana que ven vou a ir a unha escola dos Blancos, do Concello dos Blancos, para falar de algún de meus libros co alumnado tamén, cas alumnas e os alumnos. Entón, estes actos vinculan, porque crían os lazos, digamos, os vínculos entre unha xeración e a outra, a través da palabra. E son como espazos de
espazos de relacionamento donde nos vamos pasando a palabra. Penso que sería así, a través de crear eses vínculos entre as escritoras e os escritores e a xente xoven, ali no contexto onde están a aprender. Vou As acabando... escolas, Sí, vou as acabando... escolas e os liceos. Sí, vou acabando xa a Concha. Como valoras a participación da xente nas xornadas Muller, Terra e Lingua en Xinzo, e como valoras tamén ese convivio que tivestes pola vila? Devo dizer que teria habido moitísima máis presenza, moitísima máis asistencia, presenza de persoas, mas as chuvas foron ese día terríveis e ainda así contamos con un número suficientemente importante e o convivio sí que se reduciu bastante por esa mesma razón, porque as rúas estaban chovendo, estaba chovendo tantísimo, estaba tan frío ese día que pequeniños grupos que nos refuxamos en lugares. E antes de non sei se queres parar por aquí, pero quero dicir o nome do filósofo que falaba antes, claro, que é da zona destas terras, que é Spinoza. O grande Spinoza, o filósofo que foi destas terras do Laroco, portanto é da nosa filosofía, que pasou por xudeo-portugués, mas que era de portugués, galego, o mesmo dá, pasa como na raya, non se sabía de que lado, porque as rayas non ten lados, ou non deberían ter. E era Spinoza, con esa mesma filosofía, sobre a natureza. Sobre a natureza. Concha, tivestes tamén exposición fotográfica, recital poético, actuaron pandereteiras, ao final conservastes un pouquiño o programa inicial? Sí, conservamos. A exposición fotográfica aínda está, cas fotografías de Mercedes Vázquez Saavedra, e esas fotografías van estar, penso que aínda estarán esta semana, era por 15 días, non sei que día van a recoller as fotografías, e por suposto a actuación das bruxas, que é un espectáculo, esas mulleres cantando e tocando. E a ultimísima, Concha, cal é o teu grau de implicación na Academia Galega da Lingua Portuguesa e que pensas que se ten que facer nos próximos tempos para reforzar o papel, o rol da Academia? O meu papel estou desde que se fundou no ano 2008, co cual durante estes 15 anos estive nun rol ou noutro, nun papel ou noutro na comisión executiva da propia Academia, e penso que o que se ten que facer é, tal vez desde os poderes públicos, fomentar un bocadiño máis esa ortografía nosa histórica, que se divulgou polo mundo co nome de portugués, que tamén se lle podería ter chamado galego, como dicía un grande académico da Academia das Ciencias de Lisboa, que era Málaga Casteleiro, e que era membro correspondente da nosa academia, faleceu o ano pasado, e que el dicía así, que se chama portugués e por vicisitudes da historia, mas podíase ter chamado galego. E entón reivindicar iso que é noso e fomentalo, sobre todo fomentalo na xuventude, no ensino, para que todo o mundo teña esa ferramenta que abre todas esas portas. Moi ben, Concha Rousía, pois con ese desexo, Concha escritora, poeta, psicóloga, polifacética e tamén participante das xornadas Muller, Terra e Lingua, sabemos que o teu tempo é limitado tamén, obrigadísimo por ter aceitado o convite, por ter participado no Galiportos. Un placer. E se me permites, claro, podo dicer unhas palabras, mesmo unhas palabras poéticas. As que queiras. Breves, porque son moito poquinhos versos, son unhas palabriñas e é dun textiño que aparece no meu libro Se os carballos falasen, e que se intitula Ser. E dice así, se me lembro: pertenzo a unha cultura milenar,
son chinesa, son africana, son xaponesa, son galaica, son india e son malaya, son a terra, son muller, son mai, son filla da filla, son infinita. Obrigada. Bravo, Concha. Moi ben, pois o meu aplauso, o aplauso de todos os ouvintes do Galiportus. Un placer enorme terte aquí e até a próxima, até cando queiras. Obrigada obrigadas nós, os membros da Academia. Un abrazo grande a todos. Un abrazo. Chao, Un abrazo. Chao. Perfecto, e até aquí estas dúas entrevistas, estes minutos valiosos de radio falando da da Academia Galega da Lingua Portuguesa, que se escapa aí a cuestión da asociación, e non é unha asociación, é unha academia. E vamos xa acabando, recordade por este episodio, moitísimas grazas, obrigadísimo pola vosa atención, estamos en Radio Ari 107.2, podernos escoitar todos os sábados de 12 a 1, redifusión á noite, luz á tarde tamén. Estamos con Carlos, como sempre, nos mandos técnicos, preparando máis e mellores contidos. Se nos queredes seguir, Facebook, Instagram, Twitter, aí estamos dando un pouquiño caña. Estamos tamén nas plataformas para que nos escoitedes cando que irades, en iVoox, en Spotify, en Podgalego, en Apple Podcast. Hoxe, para concluir, para finiquitar este programa, marchamos cun peche recomendado por Concha Rousía, esta última entrevistada nosa. Trátase do Alaladas Mariñas de Milladoiro. Graciñas, obrigado, até a próxima, chao, chao. Y adiós a niña.